Pois todo preparado aquí no plató do Atrápame para que o noso mellor concursante de hoxe, o noso xalleiro, ilustre, futuro profesor Ángel, consiga levarse ese premio que temos no bote. Se vos queredes tamén vir aquí e poder marchar do plató con cartiños, tedes que primeiro escribirnos ao 618-388-087. Escribidnos aí, tomamos nota, e a ver se un día nos poñemos cara, nos coñecemos e celebramos pois o que estamos celebrando hoxe, que Ángel está no máis alto e ainda nos queda por celebrar, meu. Sabes cantos cartiños hai? Igual me tens que refrescar. Refrescocho porque non se gañan todos os días, 12.700 euros de bote, aí están. Aí están detrás, fíjate que os hai, Temos aí en billetes nun maletín que se das no cravo. Nas 5 preguntas levas ese premio. Pero de que van ir as preguntas? Coñezamos os temas. Hoxe xogamos con Arabia, avión, O Señor dos Anéis, radio e illas. 60 segundos por diante, unha pregunta por categoría e de premio 12.700 euros. Preparado, Ángel? Vamos. Pois veña, moita sorte. E tempo. Arabia, vento moi cálido e seco que sopra nos desertos de Arabia e de Asia. Calima. Non é correcto. Avión, icona da aviación supersónica capaz de voar a velocidades por enriba de Mach 2, activo entre 1976 e 2003. Supersónico. Non é correcto. O Señor dos Anéis, quen é fillo de Arathorn, herdeiro de Isildur, señor dos Dúnedain. Aragorn. Paramos o tempo. Paramos o tempo. 33 segundos que che restan. Non empezamos da mellor maneira que as dúas primeiras. Aquí conseguimos polo menos meter unha resposta. Recordo que deixamos para a seguinte volta. Tesme que dicir cal é o vento cálido e seco que sopra nos desertos de Arabia e de Asia. Buscamos un tipo de vento cálido e seco. E tamén buscamos un avión, toda unha icona do mundo da aviación, que voaba a velocidades de Mach 2, activo entre os 76 e o ano 2003. Avión supersónico, tamén moi coñecido. Dixécheme agora Aragorn. Pois imos a ver se Aragón é correcto ou non o é. Sorte, Ángel. E tempo. É correcto. Radio, que significa o acrónimo da cadena SER, a radio propiedade do grupo Prisa. Paso. Non é correcto. Illas, que arquipélago do Atlántico Sur pertence ao Reino Unido e é reclamado pola Argentina. As Maldivas. Paramos o tempo. Paramos o tempo con esa resposta. Xa sacamos unha, cousa que está moi ben. Séguenos quedando tanto ese avión supersónico francés, o vento cálido e seco de Arabia, e tamén o que significa esa SER, da cadena SER, ese acrónimo que hai detrás desas letras, dese S, dese E e desa R. Imos ás illas onde estamos. Dixéchesme illas Maldivas e Maldivas. Atento, sorte. Tempo. É incorrecto. Arabia, vento moi cálido. Paso. Non é correcto. Avión, icona da Paso aviación. tamén. Non é correcto. Radio, que significa? Servicio Español de Radio. Non é correcto. Illas, que Malvinas. É correcto. Arabia, vento moi cálido e Paso. seco. Non é correcto. Connor. Avión. Connor. Non é correcto, pena. En un treche lonxe. Ata aquí. Ese minuto de Ángel. Liámonos un pouco entre Maldivas e Malvinas, pero demos con ela. Ao final foi un dos acertos. O que nos faltou, falando da aviación, era o Concorde, famoso por voar por encima da velocidade do son. O que significa esa SER de cadena SER é Sociedade Española de Radiodifusión, que aí non che saiu. É o vento cálido e seco que sopra nos desertos de Arabia e de Asia e o Simun. Non demos no cravo en 3, pero 2 sí que acertou Ángel, así que premio para o noso futuro profesor, 200 euros que van para Santa Comba con Ángel. Parabéns, moi ben xogado, meu. E nos seguimos aquí mañá con máis cartos no bote, que sobe ata os 12.900 euros. Agardamos por todos e todas. Vémonos. Ata a festa!